da CIGA neste 10 de marzo que coa salvedade do ano pasado volvemos a retomar na nosa comarca. Decía antes o compañero Renato, hai 40 anos cando no Estado español aínda o fascismo nen sequera se desdibuxara nin maqueaba o seu perverso rostro. Perverso rostro que foi que veu configurando dentro do golpe de Estado do 36 eran asasinados en Ferrol Amador Rei e Daniel Niebla. Eles naquela, xunto a moitos outros compañeiros e compañeiras, loitaban, mesmo entregando as súas vidas, non só por unhas condicións de traballo dignas, sino tamén por e para rachar as cadeas cos que o franquismo afogaba tanto a nosa clase como a noso pobo. Hoxe, e mentre se indignamente acaba de enterrar con honras a un dos máis fieis servidores executores dos negros designios do fascismo, a Manuel Fraga Iribarne, un dos seus máis aventaxados pupilos, Mariano Rajoy, vende a cometer un auténtico golpe de Estado na contra da clase traballadora. Golpe de Estado porque é a definición máis acaída para denominar a mal chamada reforma laboral, xa que negámonos a definir como simplemente unha reforma a unha modificación de tal calado na legislación laboral que implique a situar a un dos axentes que actúan nas relacións laborais ao empresariado como xuiz e par. Golpe de Estado porque cando se inventan un contrato cun período de prova dun ano están a precarizar e converter en eventual calqueira das modalidades de contratación. A vez, en a contra do que está a manifestar o PP, que eliminan calqueira rastro de causalidade nos despedimentos, xa como que ben sabemos os traballadores e as traballadoras, no período de prova, durante o período de prova, non é preciso motivar ningunha causa para un despedimento. Golpe de Estado porque perverte as relacións no mundo do traballo ao punto de converternos os traballadores e as traballadoras en meros xoguetes dos patróns. Dito do outro xeito, convértenos nos seus escravos e escravas. Golpe de Estado porque baixo a desculpa da creación de emprego continúanse a detraer cartos aos traballadores e as traballadoras para seguir a encher as arcas do capital. Golpe de Estado que violenta as nosas vidas e condéanos a fame e a pobreza mentras nos anuncian para este 2012 novo récord de desemprego. Falan mesmo xa de 6 millóns no Estado. Ao tempo que teñen a desfachatez nestas datas de pasear por diante dos nosos narices a insultante lista Forbes na que aparece máis 1000 millonarios, 1000 millonarios que nunca. Mentras, seguen a tentar convencernos de que temos que seguir apretando o cinto. Iso sí, seguen a pretender que non apretamos os de sempre. Golpe de Estado, porque se no 36 ou no 81 persigueuse e consigueuse a modificación pola forza da legislación dun Estado, hoxe, baixo a falsa legitimidade dun resultado electoral, nesta falsa democracia, preténdese justificar o decretazo do 10 de febreiro. Baixo a legitimidade, o pretendida legitimidade das urnas. Vamos, como se puidésemos justificar o fascismo alemán en base ao respaldo electoral obtido polo partido nazi da Adolf Hitler. Golpe de Estado que se perpetra cando no noso país, a Galiza, achegámonos aos 300.000 desempregados e desempregadas e outros moitos miles e miles de mozos e mozas emigrados. E cando na nosa cidade e comarca vense afectada por unha sangría sen fin de desempregados e desempregadas. Lembremos, dende a chegada ao poder de Feijó, ese que iba a acabar de seguido coa crise, acadamos datos históricos de desemprego. Ao tempo que dende a chegada á alcaldía de Conde Roa, en menos dun ano, a nosa cidade aumentou o seu número de desempregados e desempregadas en perto dun 25%. Xa somos casi 10.000 traballadores e traballadoras sin emprego na nosa cidade. Mentre tanto, estes títeres do capital seguen coa mesma receita: recortes e austeridade. Recortes e austeridade para seguir a repartir a pobreza a vez que concentran a riqueza nas mans dos de sempre. Non somos nin trasnoitados nin estamos ancorados no pasado. Non o somos nin o estamos cando falamos de concentración de riqueza, cando falamos de loita de clases, ni cando demandamos un cambio de sistema que procure a fin do capitalismo.
Non, non somos trasnoitados, nin estamos ancorados, non podemos selo nin estalo cando eles están a aplicar e a legislar sobre os mesmos principios que rexían as relacións laborais no século XIX, cando os traballadores e as traballadoras tiñan que estar á disposición permanente do empresariado e o capital. Non, non estamos trasnoitados. Mesmo Warren Buffett, multimillonario americano, ven de decir que dende sempre acreditou na existencia da loita de clases, para rematar afirmando que eso sí, é a súa clase, a dos ricos, a que vai gañando. Non podemos seguir permitindo. Como pode falar alguén de trasnoitado cando non dubida en empregar todos os recursos do capital para subverter os valores democráticos e tomando proveito do seu poder económico para pôr os medios de comunicación ao seu servicio, cando justamente iso é o que o poder económico facía de xeito descarado, tal e como repite hoxe, dende fai máis de 100 anos. E só se desdibuxou mínimamente, mas se nunca abandonado, durante a existencia do chamado bloque socialista por necesidade da súa propia previdencia. Non, non somos, nin estamos transmitados. Hoxe acredítase probablemente máis que nunca que o marxismo atinou en toda e cada unha das súas análises. E, polo tanto, esa é só esa a arma ideolóxica que nos vai permitir liberarnos como clase e como pobo. Non podemos tampouco deixar de enviarles algunha mensaxe. Mirade, podedes procurar impornos as vosas leis e as vosas normas, pero podedes procurar quitarnos o noso traballo, a nosa vivenda, e mesmo podedes pretender afogarnos na miseria. Mais que nunca esquezan, nunca esquezades, o que non nos ide roubar é a nosa dignidade e a nosa capacidade de loita. Por iso, ímonos defender con todas as nosas almas, ao igual que fai 40 anos fixeron Amador e Daniel. E continuaremos nesa batalla até a loita final, até que nos devolvades o roubado. Se me permitides unha pequena paréntese, porque hoxe tamén se cumple, neste caso moitos menos anos, casi un, non chega un, da invasión e expoliación imperialista de Libia, do pobo libio. E hoxe tamén, cando todo o mundo parece telo esquecido, no día da clase obreira galega, quero lembrarme dese pobo que ainda hoxe, e despois de ser vilmente asesinado o seu lexítimo presidente, segue a loitar contra a expoliación imperialista, mesmo cando xa ninguén parece lembrar que agora sé, agora sí, centos de miles de libios e libias, de traballadores e traballadoras libias, de nenas e nenos libios, están a ser masacrados e asasinados polos mesmos que pretenden condear a clase traballadora galega a máis absoluta das miserias. Para rematar, non podemos deixar de falar da folga xeral convocada pola nosa central sindical para o vindeiro 29. Folga xeral na que temos que por todos os nosos esforzos para convertela nunha masiva contestación da clase traballadora galega contra as medidas reaccionarias e fascistoides que se nos pretenden impor. Porque témonos que convencer de que non só podemos paralos, sino que debemos vencelos, se pretendemos seguir mantendo a nosa dignidade como clase e como pobo. E sempre, dendo o convencimento de que o vindeiro día 29, a folga xeral do 29, non se de ser un punto e final, tense que converter, vaise converter, no principio da victoria da clase traballadora galega. Folga xeral do 29 de marzo, a que se veñen de musumar no día de onte, por fin, Comisión UGT. Dende a CIGA non podemos deixar de saudar que por fin decidisen participar desta xornada de loito. Mas tamén queremos transmitirlles, e fundamentalmente neste caso, aos traballadores e a traballadoras afiliadas a ambos os dous sindicatos, que se manteñan vixiadas, para procurar que esa convocatoria se manteña até o final, para evitar que se lles poida, que se nos poida dar gato por lebre con esta reforma. Pois como reza unha das nosas consignas, nen imposta, nen negociada, esta reforma temos que tombala. Mesmo neste senso tamén facemos un chamamento a todos os traballadores e traballadoras
a que aportemos cada un o noso grau de area para facer desa xornada do 29 de marzo unha folga xeral, coa folga xeral un grande triunfo para a clase traballadora galega. Viva a CIGA! Viva! Viva a clase traballadora galega!